Bueno, é difícil, nin o propio Risco, que era un etnógrafo recoñecido, deu atinado coa orixe. Ele establecía dúas posibilidades, ou ben que fora un limiao afincado en Allariz, alcomado charrúa, é unha posibilidade que, polo tanto, procedía dun territorio no que o entroido era unha das festas centrais das celebracións anuais, ou ben alguén que procedera de Uruguai, donde existiu nun tempo os charrúas, unha tribo de charrúas, pero non sei, eu anduve buscando algúns datos acerca desta tribo e nada de nada. Antes da guerra. Depois da guerra, nada. Ao final, despois, volvemos empezar a disfrazarnos de charrúas. Ca cara destapada. Non se podía tapar. Porque viña a Guardia Civil e collíanos a chirona. E depois foi cando se terminou a guerra, aínda íbamos ca cara destapada, pero depois ao final xa empezaron a disfrazarse ben, traxes elegantes, ca cara tapada, e todo moi ben, e moito baile. Vila de Allariz foi a primeira que tuvo entroido. E había moitas máscaras por a calle, sempre, desde antes de eso. Pero non xa xente xoven, sino xente maior. Estaba. E tiñamos bailes, había os bailes, e había 3 sitios onde había bailes. Había o club, había a Sociedade de Artesanos e había o casino. Bueno, eu máis que vivilo, algo vivino, pero sobre todo por o que me contaron os meus maiores, pois en Allariz non só había entroido importante na vila, había entroido quizás moitas veces máis importante en algunhas das aldeas limítrofes con Allariz, non? Eu sempre me falaron do entroido da Miadoso, do entroido de Vilaboa, do entroido da Portela, do entroido de Requeixo. En Requeixo había un personaxe que xa falleceu, que se chamaban a Carriana, que sempre se disfrazaba, era unha muller que sempre se disfrazaba de home, sempre de charrúa, de home. Ela sola armaba o entroido en Requeixo. Bueno, si hai un entroido moi profundo, é dicir, Vilaboa e a Portela da Irabella eran dos povos que tiñan, non xa eu, sino en época dos meus pais, meus avós, sempre me contaban moitas historias, e cualquier veciño de Allariz se lembrará as grandes festas de entroido que había en Vilaboa e a Portela. Non era un disfraz realmente, era pillar o que encontrabas e desto de compóntelas como puedas. O mesmo podía ser de home que de muller, o que atopabas por a casa, farrapos, basicamente era eso. Depois recordo que fará como, que sei, 30 anos ou así, pois a Asociación Cultural Arnolla quiso facer un traxe típico, digamos, de charrúa, non típico, porque realmente non existe unha charrúa, un traxe típico, pero intentou facer o que sería pues, como un referente, como pues, así o teñen a pantalla ou tal, pues que houvese así en Allariz algo. E, bueno, desfaceme, fai eso, 30 e pico anos, ando ben con ese traxe pues, varios anos seguidos. Conseguimos xuntarnos un grupo importante de xente, eu creo que alrededor de na primeira vez que saímos para confeccionar traxes e demais unhas 30 personas ou 40 personas. Digamos que o diseñador, o maestro do traxe, o que pensou máis no traxe foi Berto Oro. Confeccionámolo nunha casa no Eiró, no casa de Belén e de Camilo e Javi, que hoxe están no País Vasco. Ali nos xuntábamos todas as tardes
pois para facer os vestidos, para facer os pantalóns, para facer as saquetas pa fariña, para facer a cornamenta con alambre. Sí, bueno, eu fun escornabois cando estudiaba no instituto, en terceiro de BUP, e creo que empezou, pois, xuntaron algúns dos rapaces que estudiábamos no instituto, desto habrá casi uns 30 anos, ou 28, 29 anos. E creo que a idea partiu pois, dunha asociación cultural que se chamaba Arnolla, en colaboración ca Festa do Boi, e supoño que igual tamén tería algo que ver con cultura. E eu, o que me lembro eu, é que saíramos pois varios rapaces da clase. Saíramos, pois, creo que un antroido ou dous, saíramos con esas máscaras que se chaman escornabois. Bueno, a charrúa de Allariz, como dicía antes, é unha forma basicamente de vivir o entroido, máis que un tipo de disfraz específico ou de máscara específica, é unha forma de sentir e de vivir o entroido. Bueno, pois a charrúa, como foi unha cousa que os que nos gustaba o carnaval, andábamos sempre inventando de facer unha charruada con roupa bella ou con algunha cousa que fose original, e, por exemplo, pois fixen con alcornoque, con cortar a corteza dun alcornoque, fixen uns ollos, fixen unha charrúa, os compañeiros meus ca cousa de falar dun confesionario bello que encontramos tirado, a parte onde se confesaba a rejilla, fixemos outra, e ainda fixemos outra pois, con unha cousa destas de para que non pingue o xamón, a grasa do xamón que están curando no suelo, e puxémoslle un corno, pois íamos con ese tipo de disfraz. Despois, outras veces, pois collías unha roupa bella, un pantalón de tal, unha falda de unha bella ou tal, e facíalas. O único que recordo, ni recordo en que anos, ni moito menos, nos éramos noviñas, pois a mellor con 12, 13 anos, 14. Entón, o único que facía a charrúa era vestirse con roupa bella que houbera na casa, ou con roupa dun abuelo, ou con roupa de nais, cousas que estaban máis ou menos abandonadas, e o único que facíamos era andar por as rúas. O que si levábamos era a cara tapada. E claro, para tapar a cara non había ni os caretas, ni os antifaces, era simplemente un trapo dunha sábana bella ou de algo bello que houbera na casa, e facíamoslle 2 buratos pos ollos e o da boca, e iso era o que facíamos. E os meus 14, 15 anos recordos con figuras individuais ou en parellas, normalmente eran mulleres que se vestían de homes con farrapos vellos e unha tea que lles cubría a cara, iso era imprescindible, e con distintas entradas e saídas co obxectivo de non ser descuberto, non? Bueno, a charrúa de Allariz era o entroido de Allariz. Foi o personaxe único do entroido de Allariz. Ora é outra historia, é outro mundo. A charrúa basábase única e exclusivamente en meterse ca xente do pobo coñecida, tomarlle o pelo. Eso era o que facía a charrúa de Allariz. Bueno, nos xuntábamos a cuadrilla que éramos sempre, pois 5, 6, 7 personas, todas máis ou menos éramos da mesma edad e éramos as mesmas de sempre. Íbamos un día a casa dun, outro día a casa doutra, a ver que encontrábamos para vestirnos. Non tiñamos predeterminado ni un sitio, ni outro, non. Íbamos a aquela casa, collíamos o vello tamén para facer os antifaces, e íbamos por aí. A mí, por exemplo, conocíanme sempre por a muñeca e por as maus. Que nos conocían, pois entonces íbamos á casa e cambiábamonos. Porque era casi o fundamental, pasalo ben e que non te conoceran. Aquí en Allariz era o San Benito, era o entroido, que eran as festas que se estaban esperando durante todo o ano para disfrutar. E o entroido se vivía porque participaba todo o pobo. Era unha festa que o pobo participaba, que estaba nas rúas disfrazadas, ou ben por a mañá, ou ben por a tarde, ou despois de traballar, o primeiro que facías era disfrazarte e salir á rúa. Era unha festa grande. A charrúa viste co primeiro que encontra. O único que hai é que dispor dun baúl con roupa bella, a poder ser de cores vivas, eso sí, e imaginación. Taparse a cara, iso é fundamental. Unha máscara, cun pano, co que sea, charrúa identificada é charrúa morta. Por eso as charrúas sempre teñen un traxe ou un disfraz ou 2 de reserva por
no caso de que se identificada, vai á casa e dá outra entrada, non? De dar unha entrada forma parte tamén da terminoloxía tradicional, non? Dar unha entrada é a aparición en público da charrúa, e que ten, por suposto, que pasar desapercibida, non? A charrúa, aquí en Allariz tiñámola concebida como un disfraz trapalleiro. A charrúa era alguén que collía roupa na casa, a primeira que encontraba, xa fora da nai, do pai, da abuela, e disfrazarse desa maneira trapalleira, ca cara tapada, xa ben fora con máscara ou incluso con paños, cortábamos os buratos dos ollos para poder ver, e así salir a calle para logo meterse ca xente e ir correndo de un lado para outro para que non te conoceran. Eso, a charrúa era o que nos entendíamos así, como charrúa. A charrúa é ir vestido de nada. De todo e de nada, non? Me refiro ás miñas vivencias infantiles. A charrúa era algo así como coller a roupa bella que había por a casa e tapar a cara, literalmente. Ás veces con sombreiro, sin sombreiro, ou como cadraba. É un pouco o que eu podo entender que é unha charrúa, non? É ir vestido de nada. Se cadra tiña máis sentido de entroido propiamente que de carnaval. No meu pobo tamén lle chamaban, cando ibas así con roupa bella que atopabas por aí na casa, ou puñas unhas botas, unha funda destas azules de traballar, eso tamén se lle chamaba no meu pobo ir de meco, e non ibas de nada. Pois collías igual un sacho, unha máquina de sulfatar, poñíala con trapos, eso era ir de meco, non sei se exactamente é o mesmo que a charrúa, pero bueno, a filosofía era moi parecida, non? Poñer cousas en riba para ir a meterte cos veciños e a tomarlles un pouco o pelo. O traxe teño un recordo moi divertido que levábamos chancas e eu non estaba moi acostumbrado a elas e quedaron os pés así un pouco magoados das chancas. E era un pantalón branco, creo, como, non sei se de liño, pero daba esa impresión. E unha camisa tamén, unha camisola. E levábamos tamén unha vara con cintas. E creo que o traxe tamén tiña cintas. Levábamos unha máscara de tela e os cornos. E a maiores lembro de levar pois como unha farrapeira, unha bolsiña de tela donde metíamos farelos e tirábamos a xente. Creo que saíramos polas mañás do Antroido, creo que algún domingo pola mañá saíramos a facer eso. Bueno, pois cando empezamos, pois seríamos a mellor 10, 12 personas, fomos facendo ideas para facer unha cousa con cornos, aí que tamén había o do boi, había as charrúas que era todo na cabeza e tal, bueno, empezamos a falar de ideas e saliu a de facer unha cousa destas, así con alambres e tal, empezamos a diseñar unha estrutura, fomos buscar alambre, fixemos a estrutura interna e depois fomos colocando con trapos, arpilleiras, cualquier cousa que tuvese algo que ver ca charrúa, que era a idea que nós tiñamos do que era a charrúa cando se vivía aquí a época dos entroidos. Cando eu comecei a sair aquí, a mocear, o que se di mocear, vías moitas charrúas. E eran charrúas veciñais que na maior parte dos casos posuían en parellas ou individualmente, entraban e saían das casas, se eran descubertas volvíanse cambiar, a referencia do casino de última hora como unha especie de vamos facer o paripé antes de volvernos recoller, ir cear. Esas eran as referencias que eu tiña de mozo. Despois, dentro do mundo da charrúa, tamén había un apartado que era o dos oficios. O sea, pinelas ou os canteiros, pois tiñan o pantalón de canteiro e non sei que, a camisa de canteiro, bueno. E era disfrazarse desos oficios e meterse cos protagonistas, cos profesionales dese mundo tamén. Entonces era como unha cadea que estaba sempre participando a xente do pobo, meténdose cos do oficios, cos que estabas todos os días, e iso era a cadea, era a charrúa. Vida na rúa, totalmente nos bares, sobre todo nos bares,
pero nada de bailecitos ni trajecitos como pasa ahora. Cando saímos a primeira vez, pois, bueno, non todo o mundo sabía o que estábamos preparando, e foi para a maior parte da xente unha agradable sorpresa o vernos a todos 30 ou 40 persoas disfrazados da mesma maneira, con cencerros, con cascabeis, facendo bulla, meténdonos un pouco ca xente, hasta un límite. O entroido, desde o Concello, en si mesmo é unha contradición. Porque o entroido non é eso. O entroido é a transgresión individual na rúa, dende o Concello, é plantexamento de actividades máis ou menos regladas, un desfile que tampouco existía no entroido, quero decir, unha actividade para os nenos, para que os nenos o pasen ben, pero en realidade é absolutamente contraposto. O entroido, desde a institución, non ten sentido. Ten sentido, lóxicamente, para que os veciños participen, pero en realidade contradí a propia esencia do entroido. O entroido non é eso. O entroido ten que sair do pobo, así non sae do pobo. É simplemente plantexalo como unha actividade igual que podes plantexar outra actividade calquera do ano. Non é eso o entroido, nunca foi eso. Eso é carnaval, que eu creo que son dúas palabras distintas. Fazábase moi ben, meténdose ca xente, a ver este can é, a ver que o outro que non é, pero cada vez menos, porque a xente nova marcha toda, teño todo feito en Xinzo, non teñen que pensar nada, con cualquier chegan e teñen pandas, teñen charangas, teñen de todo, entonces non. Pero bueno, prefiero, ainda que sea sola, seguir en Allariz, meténdome cos que encontre por aí, que nada, salgo ás 12 da mañá hasta que o cuerpo lo permite. Collíamos chouritos e collíamos fruta, escapábamos. Era así as cousas da charrúa. Cando fixemos o oleiro, que fomos a buscar as solas a Niño d'Águia, non as había sin cocer porque as levaran todas pa Xinzo. Entón trouxemos as que había, nós éramos novatos, non sabíamos, e trouxemos olas cocidas, yo a serva das, jodeu un dedo, cortou un tendón, e quedou sin, hasta hoxe, quedou sin varias operacións e perdeu o dedo desde aquel día, que nos enseñaban as señoras a tirar as olas así como facían elas con cuidado, porque da época delas non se rompían as olas, que valían, o que rompía pagaba. Entonces, nós empezamos ben, como nos dixeron, pero despois empezamos a tiralas como tolos, e fastidiouse a festa, porque rompimos, o sea, un corte moi fastidiado porque rompeu un tendón. Era eu e o Juan Perré, que fomos a casa dil, nos cambiamos e ainda a nai lle metemos un bo susto. Estábamos en algunha parexa xunta, nos levábamos a imperdibles e sujetábamos un ao outro. Cando un quería salir, o outro non podía, entonces pegábanse un ao outro. Pai, en favor, soltame, que non me dá a gana. Pero se eu non te estou collendo, e éramos nós. Por exemplo, acordo unha da fariña, e botamos a unha das pepitas, xa unha señora xa falleceu, tiña un abrigo moi bo, era unha persona sencilla que non solía andar con roupa moi especial, e aquel día sacou o abrigo de, non sei se era de Visión ou de outra cousa, pero era un abrigo bo, e algún lle puxo perdido. O primeiro día que o sacou, botaronlle fariña, enfadouse moito, e tal, bueno, pero despois como aquí eran todos conocidos, e algúns dos que viñan tamén eran hasta parentes dela, pois ao final arreglouse, quedou a cousa así. Pero no entroido eso, se había que enseñar as pernas, enseñaban, se había que tocar o cu, había que tocabas o cu, non pasaba nada. Unha vez salimos a miña madre con todos os netos, e nós, car fillas, e depois apareceu un tío, eu lle volta a chaqueta e puxoa, e pois un primo meu iba vestido de señorita nunha burra que tiñamos, e a miña nai levaba unha cesta grande, e aquí na barreira había pitas, e collía as pitas e metías na cesta. Claro que depois devolvías. E depois a xente toda veña a correr detrás de nós. E foi cando se empezou a facer outra vez o carnaval de novo. Se o entroido é a transgresión, para min a charrúa é disfrazar a identidade, non? Simplemente para iso, pois calquera cousa valía.